Non se me ocorre mellor lugar para virvos falar da antiga deusa da natureza que nun lugar onde ela habita, nunha mámoa. Por toda Europa, xusto onde remata o corredor de entrada e onde comeza a cámara sepulcral, sempre hai un esteo onde está debuxada ela. Ás veces son os seus peitos, un colar, a súa silueta. Pois aquí, nesta mesma, no Lago Castiñeiras, xusto nese mesmo lugar, nese lugar limial, non? Entre o corredor e a cámara, temos un serpentiforme e un antropomorfo, así cos brazos abertos. E ela. Sempre neses lugares liñais entre a vida e a morte. Pero vamos a comezar polo principio, porque moitos de vos non me coñecedes ou non sabedes exactamente que estou escribindo un libro sobre a vella. E quen é a vella? Pois a vella é esa antiga deidade da natureza. Non me gusta usar a palabra deusa, eso explico no libro, porque non o é. O que ela representa non é unha religión, senón unha forma de ver o mundo, unha forma de estar o mundo e de entender o mundo, non? Pero bueno, é a palabra máis rápida que temos. En palabras fáciles, pois representaba a propia natureza, pero realmente representaba todo. Representaba a vida, o cosmos, o universo, o destino, todo eso do que o ser humano forma parte, eso que nos envolve, esa experiencia que estamos vivindo aquí, ti, eu, hoxe, neste mundo, pois eso era a vella. Esa era a palabra que se utilizaba para referirse a ela. Os seus orixes son antiquísimos, antiquísimos. Antes do cristianismo, antes dos romanos, antes dos celtas, o máis probable é que afunda as súas raíces na máis antiga prehistoria. Nas mámoas xa era ela, esa deidade principal, e seguramente nas covas tamén. Hai un capítulo do libro dedicado a eso. En Galicia temos o recordo dela a través de moitísimas formas. Unha delas, pois, o arco da vella leva o seu nome. En castelán é arco iris, noutros idiomas é arco de Deus, arco de... Normalmente leva o nome dunha deidade, a deidade principal do lugar. Pois en Galicia conservamos que esa deidade principal fora ela. Conservamos o recordo de moitísimas cousas, pero moitas asociadas co clima, a xiada, que é ela que na crea peneirando, ao largo do ciclo do ano temos moitos refráns que fan referencia a unha vella. As mámoas decimos que es construiu ela, que a tampa de arriba a trouxo na súa cabeza, mentres que unha man iba fiando e que outra rolaba un cativo. Os penedos significativos da paisaxe tamén decimos que os creou ela, porque esa representación, no, da natureza creadora, no, o clima, as pedras, pero ten moitísimo máis aspectos e algúns son máis difíciles de entender. O libro empeza precisamente pola parte fácil, non? Empeza pola natureza, que é o máis fácil de entender. Pois ela é a que trae a chuvia, a que crea o sol, a que crea as pedras, a que crea pois toda a paisaxe que vemos. Empeza tamén por Galicia, non? Polo que para nós nos é máis cercano, e pouco a pouco vou cada vez máis, tanto facendo máis comparativas interculturais, porque isto é un puzzle. En Galicia temos moitas pezas, temos moita sorte, pero non as temos todas, non? E a veces temos un baleiro que hai unha peza noutro lugar que dis, pois aquí si conservan este recordo. A metodoloxía comparada é fascinante, é unha ferramenta tamén que hai que saber utilizala, pero que nos pode aportar moitísimo. Entonces, pois eso, fai moitas comparativas interculturais, e tamén cada vez o libro vai se volvendo máis complexo, quizáis máis trascendental, non? Me vou a aspectos máis metafísicos, non? Porque a xente antiga tiña unha existencia moito máis metafísica que a nosa, non? Ahora estamos vivindo a época máis racionalista da nosa existencia, máis, pois eso, só o que podo ver e palpar. Sin embargo, a existencia antiga era moitísimo máis trascendental. Entonces, pois cada vez volvome pois máis metafísica tamén no libro, non? Falamos da vida e da morte, non? Desas crezas, non? De onde vamos tras a morte, de onde veñen as almas dos maniños, do destino. Hai un destino, e as cousas que nos acontecen están predestinadas. Tamén a súa ideoloxía servía como o que hoxe chamamos psicoloxía, desenrolo persoal, esa búsqueda moitas veces espiritual. Bueno, pois ela tamén daba explicación a todo eso. Xa vos digo que era unha forma de entender o mundo, era a cosmovisión da vella. Hoxe en día a nosa cosmovisión é cientifista, por unha parte, e por outra de desenrolo exponencial. Creemos que o desenrolo das cousas é exponencial, e creemos que co paradigma da ciencia explicámoslo todo. Bueno, pois eles explicaban todo coa cosmovisión da vella, que era cíclica, xa non era ese crecemento exponencial, senón que era cíclico. Todo crece, desenrólase, morre e renace. Entonces ten tamén esa idea de renacemento, que é unha cousa que
que a moitos vos gusta, a mí me fascina, que aquí en Europa tamén tiñamos esas ideas sobre reencarnación, ¿no? Que a veces que parece que a xente que lle interesan esas ideas tense que ir a Oriente, ¿no? Que aquí non, pois aquí en Europa tamén as tiñamos, e a cosmovisión da vella daba cabida a elas, e de feito pois ten todo o sentido do mundo, ¿no? No momento que é unha cosmovisión cíclica, pois a reencarnación ten que formar parte dela, non reencarnación non ten que ser solo físicamente, non os quero dicir que volver a facerse carne, senón que a alma de algún xeito pervive, trascende, convértese noutra cousa, e todo está continuamente en cambio, pero continuamente existindo dun ou outro xeito, non? Xa vedes que a cousa se pon trascendental, non? Que pasa da natureza a iso. Entonces, bueno, pois no libro hai capítulos un pouco para todo, non? Aí xa vos digo, hai sobre o clima, hai sobre as pedras, hai ritos, falo algúns dos ritos que facemos en Galicia que non teñen así moita explicación, lendas que parecen deslavazadas. Bueno, eu intento unilo todo e darlle un sentido nesa cosmovisión da vella, non? Explicar moitas das cousas que facemos que pertencen a unha cosmovisión moi antiga, que non era tan utilitarista, non? Como agora, nin tan materialista, non era vou facer este rito para que a vella me traia isto. Non, normalmente eses ritos o que aportaban era algo, acaba de pasar unha bolboreta blanca por aquí, tomo como un bo sinal. Tamén falo deso, deses animais, as avilaíñas, os corvos, as serpes, eses animais que representan algo na nosa cultura, no? Pois normalmente están todos asociados coa vella ou coa moura, e o que significa, que tamén falo da moura, evidentemente. A moura é un aspecto da vella, no? Nos relatos é a súa filla, pero que quere simbolizar realmente que son aspectos concretos dela. Cando falamos da vella, a vella é todo. E cando falamos da moura solen ser aspectos concretos da vella, non? E tamén, bueno, pois no ciclo do ano, a vella é vella no inverno e é moura fermosa pois na primavera, non? Entón son eses aspectos dela que explican outras facetas. E pois eso, a transformación en serpe, da moura, da vella, pois eso, diferentes animais que a representan, diferentes animais que os temos como sinais. O tema dos defuntos, temos moitísimas crenzas asociadas cos defuntos que moitas veces non lle atopamos explicación, pois na cosmovisión da vella si teñen unha explicación. Entón xa vos digo, pois hai capítulos un pouco para todo, sobre eso, sobre ritos, sobre morte, sobre o fiado ten que ter un capítulo de seu, porque o feito de que a vella fíe é algo moi importante, no? Que significa o fiado do destino, o fiado da vida, da morte, tamén ben sellado con esas ideas de reencarnación. Os contos, moitos dos nosos contos teñen explicacións a través da cosmovisión da vella. Quedanme 3 capítulos. No último, vou botar todo o que eu teño dentro de que significa para min a vella e por que a investigo, non? Quero decir que máis alá da natureza que me chifla, me apasiona, igual foi o motivo primixenio, pero hai moito máis, non? O que quero, a miña ilusión, o que quero é presentar que había unha forma de entender o mundo distinta que estamos vivindo, non? Presentar outra opción, que era a opción da vella, como vían o mundo a xente que creía na vella, esa forma máis trascendental de transitar por esta existencia. E con trascendental non me refiro, xa vos digo, a ideas religiosas, son algo máis espiritual, unha forma de estar no mundo máis amable, máis integrada, con máis sentido, máis emotiva, se se quere, usando máis os procesos da mente tamén máis intuitivos, máis que nos unen a todos en comunidade. É unha... non é real, é unha ilusión, no? Que estemos fragmentados, que estemos individualizados. En realidad pertencemos a todo canto existe, pertencemos á vella, nos vivimos dentro dela. E bueno, pois para non seguir enrollando máis, porque podería estar aquí falando horas, isto é un pouquiño de que vai o libro da vella. Iremos falando de máis cousas, pero bueno, apasioname, fascíname. A vella é o gran amor da miña vida. Así que espero que sexa un pouquiño compartido por vos.